Imos coa información deportiva. O Rotogal busca na difícil pista do San Sadurniño seguir co pleno de vitorias. Os boirenses, líderes do grupo, mídense en terreo hostil ao terceiro clasificado e un rival moi complicado de bater na casa. O voleibol volve a ter o punto de mira unha fin de semana máis. O Rotogal afronta a sexta xornada da Superliga 2 e disputará o seu quinto partido logo de descansar na xornada inaugural. O rendemento dos boirenses e os seus resultados están a ser inmellorables, polo que chegan a esta sexta fin de semana de competición no máis alto do Grupo A, ao sumar pleno de triunfos. Superaron o Cid Jovellanos, SOAC Canarias, Arenal MB e Dumbría nun inicio de campaña sobresaínte. Empezamos moi ben, empezamos unha xornada tarde porque descansamos a primeira xornada, pero bueno, de momento levamos 4 partidos, 12 puntos, a verdad que ainda non perdemos ningún punto e, bueno, sempre é mellor construir a un equipo desde a victoria para gañar confianza e nada, seguimos esta semana xa preparando o seguinte partido, que é un rival super complicado nunha cancha difícil e nada, de momento contentos, a xente acompañándonos, entón non podemos pedir máis de momento. Agora teñen no punto de mira o seguinte encontro no que se medirán o Intasa San Sadurniño, un duro rival que ocupa o terceiro lugar na táboa e que de seguro dará guerra sobre a pista. Sabemos que é un partido probablemente na cancha máis complicada da competición, un partido que vai a ser igualadísimo, xa na final da Copa Galicia que xogamos fai un poquinho máis dun mes, pois foi un partido super igualado, 3-2, gañaron eles, e bueno, creo que polo feito de xogar eles como locales son favoritos, e nada, nos a intentar complicarlles, intentar potenciar as nosas virtudes e intentar buscar as súas debilidades que como todos os equipos as teñen, e nada, sabendo que vai ser un partido super importante e super complicado. Esta semana dos adestramentos pulironse algúns aspectos do xogo nos que os boirenses amosaron algunha fraqueza no que vai de competición. Hai fundamentos nos que temos que seguir traballando, penso que a efectividade co saque é un debe deste equipo, nada, traballamos día a día, depende moito tamén do nivel de confianza do xogador, ao final de que teñas ese punto de frescura, de lucidez, de acerto, e bueno, estamos buscando ese calé a mellor combinación de saque para o equipo, e nada, pouquiño a pouco cada partido, sabemos que en calquer momento pode cambiar e a buscar coa mellor das intencións que cambie neste partido, claro. O Rotogal ocupa o primeiro lugar da clasificación, algo anecdótico para Alves, xa que recorda que o obxectivo prioritario do club é lograr a permanencia na categoría de prata do vólei nacional. Serve para seguir que o equipo medre desde a confianza de gañar e bueno, evidentemente como clube non plantexamos outro obxectivo deportivo que non sexa de seguir nesta Superliga 2, pero dentro do equipo sempre se quere máis, os xogadores queren máis e nada, nos vamos a ir partido a partido a intentar gañar en todas as canchas. Penso que temos ferramentas para gañar en todas as canchas, pero se nos relaxamos tamén sabemos que calquer equipo nos pode poñer en apretos, como nos pasou en Xixón, como nos pasou aquí na casa contra a Gran Canaria. E nada, agora concentrados no partido contra San Sadurniño, como che dixen, sabemos que lles podemos facer daño, porque na Copa Galicia xa o fixemos, e no mesmo partido, na Copa Galicia, íbamos gañando 2-0, nos remontaron, entón sabemos que temos que estar ao límite, que temos que estar ao 100%. Xa que se iso se cumpre, terán moitas papeletas para facerse co quinto triunfo. Unha boa xeira do Rotogal que tamén é posible grazas a poder contar con todos os seus xogadores. Ao final que as lesións nos respeten é importantísimo para nós e para todos os equipos. Ao final que ter a todos os xogadores dispoñibles permíteche aumentar o nivel de entreno no día a día, permíteche sempre utilizar o teu mellor equipo no fin de semana. Ademais, creo que nós físicamente traballamos moito, creo que vamos a ter un plus respecto aos demais do equipo. Creo que o pasado fin de semana contra a Dumbría se notou que ao final do partido nós estábamos frescos e eles pasoulles un poquinho máis de máis factura. E nada, cruzar os dedos e intentar que ninguén se faga daño, claro. Mañá sábado, o Rotogal buscará conquistar o feudo do Intasa e agarda contar co apoio da súa afección nas gradas do Municipal de San Sadurniño. O derbi galego arrancará ás 7:30 da tarde.